Saúdos, que tal? Boas tardes. Avances no futuro centro de protonterapia que vai acoller Galicia. Sí, esta mañá instalouse o acelerador de protóns no búnker do novo edificio no complexo hospitalario de Santiago. Este é o momento da delicada operación. O presidente Rueda confirma que Galicia será a primeira comunidade en ofrecer protonterapia na sanidade pública. Está previsto que os primeiros pacientes comecen a tratarse a finais do ano que ven. O investimento total supera os 60 millóns de euros. A Sanidade Pública Galega vai a abrir este centro, no que facemos un esforzo importante, pero creo que, sinceramente, vale a pena. As autoridades sanitarias prevén que vai aumentando a incidencia da gripe e con ese motivo están dando facilidades para que a xente se vacine. Esta fin de semana houbo opción de vacinarse nos hospitais. Citan 33.000 persoas de entre 60 e 69 anos ante o inicio precoz da vaga epidémica. Fanno como medida preventiva, pero tamén para facilitar a xente a vacinación. Para acelerar a vacunación, porque se está vendo que están aumentando os casos de gripe, entón, pois, é para ir un poquinho máis rápido, e segundo, por conciliación. Ao final, a xente de 60, 190, hai moita xente que traballa, que é moito máis fácil vir un fin de semana a vacinarse. Detéctanse 4 novos casos de peste porcina africana en Cataluña. Os servizos veterinarios da Generalitat atopáronos esta mañá e xa son 6 os xabarís mortos por esta enfermidade, todos na serra de Colserola. Nesa zona estableceuse un perímetro restringido, só a residentes, e hai granxas confinadas. O impacto económico no sector porcino preocupa moito, con centros de exportacións bloqueadas. O incendio dun camión cargado con motores obrigou a pechar a autovía A52 en Trasmiras entre os kilómetros 173 e 181 en sentido Vigo. O lume xa está extinguido e non se rexistraron feridos, pero non se espera a súa reapertura ata media tarde. O marisco comeza a encarecer a un mes do Nadal. O mal tempo inflúe nos prezos deste produto e tamén do peixe. Por iso son moitos os que aproveitan estes días para mercar e conxelar. O problema é que se os mariñeiros non poden sair ao mar, o prezo podería seguir disparándose aínda máis. Van subir seguro, e depois depende do tempo. O factor tempo influye moito, sobre todo por este mes do inverno. A política española segue pendente do caso Ábalos e Coldo. Dende o Partido Popular, Núñez Feijóo prepara a concentración de mañá en Madrid e dille a Sánchez que as bandas caen cando os mafiosos se delatan entre eles. Mentres, Sánchez acusa a dereita de vivir nun Black Friday constante no que venden dereitos públicos e a propia democracia. A política gravita nos últimos días alrededor de dous nomes, Ábalos e Coldo. O exministro encarcerado segue deixando recados, neste caso para a presidenta do Congreso, Francina Armengol, e hoxe mesmo reivindicaba a súa inocencia nas redes sociais. E mentres, o Partido Popular e Feijóo quentan motores para a concentración de mañá no templo de Devoz madrileño. Feijóo di que é hora de dicirlle basta a Sánchez. Basta de un gobierno que tiene más ojos puestos en la cárcel de Soto del Real que en los pueblos de España. Basta de un gobierno que ataca a la justicia y a los medios que investigan la verdad sobre sus escándalos. Basta de un gobierno de cloacas, prostíbulos y mordidas. E Junts pechalle unha vez máis a porta unha moción de censura e deixa claro que non lle gustou nada o pedimento de onte de Feijóo aos empresarios cataláns. Nos diremos ao señor Feijóo que o primeiro que hai que facer non é demandar axuda aos empresarios e non pedirlles perdón. Perdón por ter convidado a tantos empresarios a marchar de Cataluña e non pedirlles que regresen. Neste contexto, Pedro Sánchez declaraba desde a xuntanza da Internacional Socialista en Malta que a dereita está instalada nun Black Friday e que quere poñer en venda a democracia e os dereitos das mulleres. Viven nun Black Friday constante, liquidan principios, descontan conviccións e poñen a democracia a venda só para aferrarse ao poder. Por certo, as xuventudes de Vox contraprograman o Partido Popular mañá con outra concentración en Madrid fronte á sede socialista de Ferraz, a escasos 200 metros do acto dos populares. A protesta de Vox é a 1 da tarde e a do PP ás 12 do mediodía. Novo bombardeo ruso contra a capital de Ucraína. Hai 3 persoas falecidas e 27 feridos, un deles un neno. Este ataque deixou tamén cortes de luz en varios distritos e incendios en 6 edificios de Kiev. O ministro de Exteriores ucraíno acusou a Rusia de continuar co seu plan de guerra, di, nun momento internacional no que todos falan de discutir puntos de plans de paz.
O suceso prodúcese mentre se intenta negociar a fin do conflito, que visita nos próximos días a Moscova e Kiev de enviados especiais dos presidente dos Estados Unidos. E Nicolás Maduro pon en alerta as forzas aéreas despois de que Trump tensara aínda máis a corda con Venezuela co aviso de estender as operacións marítimas contra o narco, tamén a terra e co bloqueo do espazo aéreo decretado este sábado. Pero mentre se fala de máis ataques, The New York Times revela que Trump falou con Maduro a semana pasada para estudar unha posible reunión de ambos nos Estados Unidos. A conversa, sen resultados concretos, tivo lugar xusto antes de que Washington declarara terrorista o denominado Cártel dos Soles, algo que Caracas di que é un invento ou unha excusa para derrocar a Maduro. En Sri Lanka, Tailandia e Indonesia, as chuvias torrenciais deixan máis de 500 falecidos e a cifra podería aumentar nas próximas horas. Os anegamentos provocan estragos cuantiosos no sueste asiático con milleiros de persoas afectadas e tamén centos de desaparecidos. Nas últimas horas multiplicáronse as incidencias con corrementos de terra que cortaron estradas e vías ferroviarias. En Sri Lanka, o ciclón Ditwa mantén o exército e os equipos de rescate traballando sen descanso, tentando evacuar a centos de persoas atrapadas. Países da contorna se ofreceron axuda humanitaria á rexión. Distintas liñas aéreas sofren demoras e cancelacións tras o anuncio de Airbus de posibles erros no control de voo do seu avión A320 motivados pola radiación solar. A española Iberia, a portuguesa TAP ou a belga Brussels Airlines informaron de que non agardan problemas nas próximas 48 horas tras un intenso traballo durante a noite para realizar as actualizacións precisas. A actualización de software, que precisan máis de 5.000 aparellos, tarda unhas 3 horas en instalarse. A incidencia afectaría máis os avións máis vellos, pero Airbus comunicou que neste caso, no que precisan o cambio físico da computadora de a bordo, só estarían 100 deles. O Papa visita unha das mesquitas de Istambul na súa primeira viaxe internacional, pero racha ca tradición dos seus predecesores e non reza no seu interior. León XIV entrou no gran templo coñecido como a Mesquita Azul, como tamén fixeran Pío XVI e Francisco, pero non quixo ter un momento de oración baixo as súas bóvedas azuis porque dixo que só quería visitala. Esta viaxe é herdada de Francisco, que a tiña prevista para celebrar os 1700 anos do primeiro concilio da Igrexa, o de Nicea. León XIV oficia este sábado unha misa para a minoritaria comunidade católica de Turquía. Logo, desprázase ao Líbano, última etapa do seu periplo. E xa son 6 os casos de peste porcina africana detectados en España, todos na Serra Catalá de Colserola. Nun perímetro de 20 kilómetros están prohibidas as actividades ao aire libre e hai 39 granxas confinadas. O sector porcino mostrase moi preocupado. Polo momento hai centos de certificados sanitarios de exportación a máis de 40 países fora da Unión Europea bloqueados. As vendas ao exterior de produtos do porco supoñen para España 8.000 millóns de euros ao ano. Os 4 casos novos de peste porcina africana corresponden, como os 2 comunicados onte, a xabarís silvestres localizados mortos na Serra de Barcelona para evitar a expansión da enfermidade e restriccións nun perímetro de 20 kilómetros arredor da zona afectada. La prioridad desde el punto de vista sanitario en estos momentos está centrada en ese perímetro, en esa cápsula de esos 20 kilómetros, donde debemos concentrar todos los esfuerzos para tratar de erradicar, de limpiar todos los posibles casos que pudiera haber en esa zona y evitar su propagación. A peste porcina africana non implica riscos para as persoas, pero é a patoloxía máis temida para a gandería e a industria do porco. Non hai unha vacina dispoñible e prácticamente o 100% do gando afectado morre. Ademais, a aparición da enfermidade pecha fronteiras ao comercio. España é o segundo exportador mundial e o primeiro de Europa de porcino, factura 8.800 millóns de euros ao ano en 104 mercados, e países como Xapón e México xa cortaron as compras de porcino español. As administracións traballan para que outros importadores cingan as limitacións á provincia de Barcelona. Nuestra tarea, una vez hechas las comunicaciones correspondientes, como Ministerio de Agricultura, Pesca y Alimentación, se centra ahora en mantener abiertos los mercados internacionales. España estaba libre de peste porcina africana desde hai 31 anos, aínda que o mal leva propagándose pola Unión Europea desde 2014. Actualmente está presente en 13 países comunitarios. A construción do Centro de Protonterapia de Galicia deu hoxe un paso importante. Esta mañá completouse a colocación da última parte do aparello necesario para aplicar o tratamento contra o cancro. Gloria Varela.
Efectivamente, esta mañá unha grúa meteu dentro deste edificio no soto, xusto debaixo dos meus pés, o ciclotrón, a última parte dese aparello imprescindible para esa terapia de protóns contra o cancro. O resto da máquina levaba xa varios días dentro destas instalacións en Santiago de Compostela. A protonterapia vai ser especialmente importante no tratamento de cancros infantís e tamén cancros moi complicados que se dan nos adultos. Este é o ciclotrón, o acelerador de protóns que xa está instalado no Centro de Protonterapia de Galicia. Chegou dende Bélxica para cambiar o futuro do tratamento contra o cancro. A protonterapia vai ser especialmente importante na curación de tumores complexos e cancros nos nenos. Por las características que tienen los protones, pues nos van a permitir en localizaciones complejas, cercanas a órganos críticos e importantes, alcanzar una dosis alta que con la convencional no podríamos, preservando esos tejidos sanos con mayor seguridad. Pues localizaciones cercanas a la médula espinal, al cerebro, a las vías ópticas, al corazón. Galicia vai ser a primeira comunidade que ofrece a protonterapia na sanidade pública. Cando falamos desa sanidade que se ten que ocupar de todo, desde a medicina máis sobre o terreo, a medicina primaria, na que estamos facendo un esforzo importante, ata a medicina máis de vanguarda, como pode ser a que vai albergar este centro. Este é o traballo que vale a pena de verdade e o traballo que a xente espera de nós. O investimento total do centro vai superar os 60 millóns de euros. Agárdase que os primeiros enfermos poidan ser tratados aquí dentro dun ano. O conselleiro de Sanidade referiuse hoxe ao pacto de descentralización da carreira de Medicina tras as desavinzas das últimas horas entre as diferentes universidades. Gómez Camaño insiste en que a postura das xuntas segue sendo a mesma. Queremos que o proxecto de descentralización é un proxecto válido, a maneira máis eficiente de utilizar todos os recursos, tanto humanos como de hospitalarios e de centros de saúde, para a mellor formación dos alumnos. E seguimos pensando o mesmo. Se a xente non quere chegar a un acordo, insisto, habrá que despois plantearse novos escenarios. Este ano adiantouse a vaga da gripe en Galicia. A incidencia da onda epidémica mantense baixa, pero con tendencia a medrar, e os expertos apuntan a que o pico de contaxios podería chegar pouco antes do Nadal. A pasada semana as consultas por gripe nos centros de saúde incrementáronse en todos os grupos de idade. O andazo chega antes do habitual este ano. Pois estamos en ondas, xa fai unhas semanas, cun adianto con respecto a tempadas anteriores. Estamos no que se chama un nivel baixo todavía, pero con tendencia ascendente. Os nosos indicadores nos amosan que as tasas de consultas en atención primaria están en aumento. Moitísimos pequenos, moitísimos profes, sí, notase moito este ano. Moitísimo, moitas sustitucións, moita xente de baixa. Anda máis acatarrada, sí. Si noto que hai amigos e tal, pero non tomei medidas porque isto hasta que che ven. A gripe xa se está a sentir nos hospitais galegos. Na última semana ingresaron 223 persoas con gripe confirmada, máis dun milleiro no que vai de temporada. O que estamos véndonos en Galicia é a gripe A, sobre todo a variante AH1N1, que o 90% dos casos que estamos nos detectando son esa variante. É unha variante coñecida, soe ser a que máis abunda nas... O Ministerio de Sanidade recomenda o uso da máscara de xeito preventivo. En Galicia as medidas de protección xa se activaran hai semanas no inicio da vaga da gripe. Xa recomendamos a máscara en todos os centros de saúde e sobre todo nos hospitais, aquelas áreas onde hai máis susceptibilidade, non? Din os expertos que o maior número de casos podería rexistrarse ás portas do Nadal, aínda que unha porcentaxe alta de vacinación pode influir na evolución da vaga e evitar eses picos de contaxio como xa aconteceu o ano pasado. Pois con esta tendencia, unha das claves segue sendo a vacinación. Galicia conta cun dos calendarios máis completos do mundo e o ritmo actual é de 600.000 galegos inmunizados fronte a gripe e 360.000 fronte a COVID. O sistema sanitario galego quere continuar aumentando estas cifras, sobre todo no tocante a gripe, cuxa chegada será precoz este ano. Agora mesmo están vacinados xa o 44% dos menores ata os 11 anos, case o 60% dos maiores de 65 e máis da metade do persoal sanitario, que é unha peza fundamental do sistema sanitario. Aquí hai un dato no que o Sergas quere premelo acelerador na franxa de idade entre os 60 e 69 anos, onde actualmente tan só o 25% está inmunizado. Por iso,
esta fin de semana hai unha convocatoria extraordinaria en hospitais como no que está Demetrio Morenza. Xa foi moita xente vacinarse, Demetrio? Sí, a verdade é que foron bastantes as persoas que acudiron esta mesma mañá aquí neste Hospital de Santiago para recibir esa vacina da gripe. Falamos de persoas, como moi ben apuntabas agora, de entre 60 e 69 anos de idade, que recibiron esa citación para poder vacinarse esta fin de semana. Os sete cidades, os hospitais das sete cidades, será sábado e domingo, mentres que nos hospitais comarcais concentraron esa vacinación na xornada de hoxe, sábado. As persoas que recibiron esa mensaxe non foran citadas para vacinarse desde que empezou a campaña nos seus centros de saúde, e as persoas que non recibiron para esta fin de semana que saben que nos próximos días recibirán outra mensaxe para poder acudir aos seus centros de saúde se queren vacinarse. Mira, está do COVID, molesta un piño pinchaquiño, vale? Non restou? Non. Soledad ten 66 anos, hoxe vacínase da COVID e da gripe no Hospital de Ourense. Estas cepas novas que veñen son bastante duras, entonces teño un neno pequeno na casa, el xa se vacunou tamén. Como ela, 33.000 persoas en Galicia de entre 60 e 69 anos están citadas esta fin de semana nos distintos hospitais para vacinarse. Para acelerar a vacunación, porque se está vendo que están aumentando os casos de gripe, entón, pois, é para ir un poquinho máis rápido, e segundo, por conciliación. Ao final, a xente de 60 a 190 hai moita xente que traballa. Nesta franxa de idade, as vacinacións nos centros de saúde comezaron xa o 10 de novembro. Tiño ganas de vacunarme, claro. Sí. Bueno, porque me fui ben as outras veces. Desde que me vacuno da gripe, maravilla, son achacos á gripe e así, pues moi ben. Porque me levo vacunando desde que apareceu o COVID. Y además convivo con mi madre, que pues tiene 80 y pico años y también es paciente de riesgo, y entonces, bueno, pues hay que arrimar el hombro. Tamén os informan e os convidan a participar no ensaio clínico sobre a vacina contra o virus incitial. O que está facendo é maiores de 60 anos, a mitad pónselle e a outra mitad non. Si le toca, puede venir otro día a ponerla o ponerla en su centro de salud. Para facer unha mostra comparativa e ver que si é efectivo, pois se implante de maneira oficial. Os que non recibiran a mensaxe non poidan acudir esta fin de semana serán vacinados nos centros de saúde onde continúa a campaña. As vacunas salvan vidas, evitan ingresos, evitan complicacións, entón que, por favor, todas aquelas persoas que ainda están dudando que se vacinen. O valiosísimo labor da Asociación Española contra o Cancro apóiase en gran medida no voluntariado. Algúnas desas persoas que se dedican desinteresadamente parte do seu tempo a axudar os enfermos, recadar fondos ou realizar actividades de prevención, reúnense na Coruña nun encontro no que se está a falar de investigación e tamén da importancia de humanizar os procesos oncolóxicos. Vida, futuro e esperanza son as palabras que máis se repiten neste mural construído coas mensaxes de pacientes e familias que pasan por un proceso oncolóxico. Un camiño duro no que a innovación científica e terapéutica debe ir necesariamente asociada a unha atención humanizada. Nunca nos vamos a conformar con cómo se siente el paciente en la sociedad, en el sistema sanitario, en su entorno laboral. Humanización es la voz del paciente, fundamentalmente es escuchar lo que necesita el paciente y procurar la forma de que lo tenga. Porque detrás das probas e dos tratamentos hai persoas que precisan que as escoiten e as acompañen, que teñen dereito a ser informadas e a decidir. A humanización dos servizos de oncoloxía é unha necesidade urxente e ética que exixe unha mirada multidisciplinar. La figura del psicooncólogo es parte integral de la atención al paciente oncológico y hoy el tratamiento del cáncer no se entiende sin la multidisciplinaridad. Desde el diagnóstico precoz al tratamiento, a los cuidados paliativos, trabajamos de forma coordinada y multidisciplinar porque, repito, el cáncer es una enfermedad compleja desde el punto de vista biológico, desde el punto de vista médico y desde el punto de vista social y personal. Acompañar os pacientes e as familias é unha das misións da Asociación Española contra o Cancro. Os voluntarios reuníronse no Palesco nun encontro que tamén foi de recoñecemento ás institucións e aos medios de comunicación que apoian o seu labor. O esforzo conxunto fixo posible recadar 1.300.000 euros para a investigación. Un dos proxectos céntrase no desenvolvemento de novos medicamentos baseados na nanotecnoloxía. Buscamos terapias que solamente actúen nas células tumorais, que sexan moi precisas e, por tanto, disminuir os efectos secundarios, poder dar terapias que realmente podan aportar un beneficio terapéutico a esa persona de xeito máis individualizado. Os avances na loita contra o cancro veñen da man da inmunoterapia e da medicina de precisión, da man dunha ciencia que debe ter alma e ofrecer unha atención próxima e empática.
En Ortigueira, a secretaria xeral do PPDG, Paula Prado, defendeu a mellora do ferrocarril para a zona de Ferrol e destacou a manifestación que terá lugar mañá ás 12 e que percorrerá as rúas da cidade para reclamar un tren de calidade propio deste século, do século XXI. En Galicia vemos como, por exemplo, nesta comarca están totalmente afastados. Mañá mesmo tamén hai unha manifestación aquí na comarca de Ferrol e Ortegal para demandar esa infraestructura tan importante que é o tren, e ali tamén estaremos os do Partido Popular. A voceira nacional do BNG visitou esta mañá o Culturgal en Pontevedra. Ana Pontón dixo que esta feira representa todo o potencial da creatividade e do talento que ten Galicia. Pontón insistiu en que o seu partido apoia a cultura porque supón riqueza económica e por iso presentaron varias emendas aos presupostos do goberno galego pro ano que ven. Propoñen 15 millóns de euros para apoiar e impulsar a cultura. Trátase de reforzar a cultura galega como un aspecto que nos permite xerar benestar, cohesión social, pero que tamén nos permite xerar emprego e riqueza no noso país, e esa é na liña na que hai que actuar. En Lugo, o secretario xeral do PSDG referiuse ao proxecto de Altri. No Comité Provincial dos Socialistas, José Ramón Gómez Besteiro, dixo que este proxecto non é bo para a provincia. Tamén se referiu á denegación da subestación eléctrica por parte do Goberno Central. Un proxecto en definitiva que non vai a ter conexión eléctrica, non porque non a haxa aquí na provincia de Lugo. Lugo non queda desenchufada da rede eléctrica. Quen queda desenchufado da rede eléctrica é ese proxecto que nin é nin bon, nin é o que merece Lugo. A Xunta fixo unha nova entrega de chaves de vivendas en alugueiro dentro do programa Rexurbe. Nesta ocasión foi no núcleo histórico de Betanzos. A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, participou na entrega das chaves de 2 vivendas en alugueiro rehabilitadas. A través do programa Rexurbe, a Xunta adquire inmobles nos conxuntos históricos para rehabilitalos, se poden ser recuperados, ou construir novas vivendas nos soares baleiros para despois destinalos ao alugueiro. Pois Bruxelas prepara o seu plan europeo de vivenda alcanzable que presentará en menos dun mes, antes de que acabe o ano. Ne proporá cambios profundos na fiscalidade para financiar a construción de vivendas a prezos accesibles. Imos ata a capital comunitaria. María Calvo. Sí, os expertos que asesoran a Comisión propoñen unha maior tributación sobre as herdanzas inmobiliarias, sobre esas vivendas que permanecen baleiras durante longos períodos e unha gravación máis elevada dos alugueiros turísticos ou de curta duración. O obxectivo é que eses inmobles volvan ao mercado de alugamento habitual, mellorar a disponibilidade de vivenda e evitar que o solo urbano estea saturado de segundas residencias ou pisos turísticos. Bruxelas quere así aliviar a presión que sofren moitas familias na procura dunha casa digna, unha crise de acceso á vivenda que salpica agora mesmo a moitas cidades da Unión Europea. Grazas, María. A Garda Civil desartellou unha rede de estafadores itinerante cos métodos da estampiña e do tocomocho. Hai varios afectados en Galicia, en localidades das provincias da Coruña e de Pontevedra. Os axentes detiveron 6 persoas e investigan outras 3. A Garda Civil desartellou unha organización criminal de supostos estafadores que actuou en varias provincias da Andalucía, pero tamén en Galicia. Son na cidade da Coruña, os axentes esclareceron 11 delitos de estafa. Pero hai máis casos detectados en Ames, Carballo e Oleiros. E na provincia de Pontevedra constan afectados en Cambados, Marín, Mos e o Porriño. O método escollido era o da estampiña e as vítimas xente de idade avanzada. Y le abordaba una persona haciéndole creer que llevaba una bolsa de dinero siendo realmente cartones recortados, siendo únicamente un billete original el primero. Como podéis ver, esto es un billete de 50, pero lo demás son todos recortes de cartulina. Esta persona, el autor, manifestaba a su víctima su necesidad de cambiar esos billetes por cosas que brillaran. Lógicamente buscaban relojes o joyas de valor. Outra das estafas utilizadas era a do tocomocho, polo que se lles ofrecía ás vítimas un boleto supostamente premiado que o presunto estafador dicía non poder cobrar e que ofrecía a cambio de cartos ou obxetos de valor. Aquí entra de nuevo el compinche, el cual a través del teléfono móvil le enseña por una foto modificada que es cierto que ese cupón está premiado, proponiéndole ir a medias para convencer a la víctima. Lógicamente, todo es una falsa. Segundo a Garda Civil, os presuntos estafadores conseguiron subtraer 50.000 euros. Tras varios
varios rexistros en Toledo e Cáceres. Os axentes recuperaron 20.000 euros, así como xoias, vehículos e varias armas. Hai 6 persoas detidas e outras 3 investigadas por supostos delitos de pertenza a organización criminal, roubo con violencia, estafa continuada e tenza ilícita de armas, entre outros. A operación continúa aberta. En Madrid, 2 persoas faleceron atropeladas e outra resultou ferida grave en 3 accidentes de tráfico. Unha das vítimas mortais é unha muller de idade avanzada que foi atropelada no centro de Madrid. Outro dos falecidos é un home que foi arrastrado por outro vehículo na M50 cando cambiaba unha roda do seu coche. Nun terceiro atropelo, ocorrido no paseo da Castellana, resultou ferido grave outro home. Foi trasladado ao hospital clínico tras ser estabilizado polos servizos de emerxencias. A A52 permanece cortada a circulación entre as Miras debido ao incendio dun camión cargado con motores. O lume foi extinguido e non se registraron feridos. E está previsto que reabra esta media tarde. O 112 recibiu o aviso pouco antes das 5 da mañá. O camión incendiouse entre os kilómetros 173 e 181 da autovía, en sentido Vigo. Os bombeiros de Xinzo e Verín acudiron a extinguir o lume e xa finalizaron a súa intervención. Aínda así, a vía, como comentábamos, continúa cortada nese treito. E despedimos novembro cunha fin de semana na que non pode faltar o paraugas e a roupa de abrigo. Sobre todo paraugas, Santía, porque hoxe hai activos avisos por chuvia e vento en todo o litoral occidental de Galicia. Andrea Otero. Sí, o noroeste da Coruña está en aviso amarelo por temporal costeiro, xa que para hoxe agardábanse refachos de vento de forza 7. Tamén todo o litoral da provincia de Pontevedra, así como ao suroeste e mailoeste da Coruña están en aviso por fortes chuvias, xa que se falamos de precipitacións. Para hoxe agardábanse rexistros de ata 15 litros por metro cadrado acumulados por hora. Unhas chuvias que irán mermando ao longo da tarde, coincidindo tamén con que Meteogalicia desactive ese aviso amarelo. Un aviso amarelo por fortes choivas no oeste de Galicia e por forte mar de vento no litoral coruñés e nas Rías Baixas era o que adiantaban as previsións e estánse cumprindo. Sabía que iba a chover, de feito escoitei en plan, sí, non, mañán vai chover moitísimo, pero non tiña tanta idea de que fose a caer semellante diluvio e efectivamente, caeu. O tempo aquí arrollou todo o que quixo e máis. Meteogalicia xa avisara de que no día de hoxe en algúns puntos poderían acadarse ata 30 litros por metro cadrado, aínda que son cifras acumuladas nas últimas 12 horas en zonas do suroeste da provincia coruñesa, como Rianxo e Lousame xa se recolleron eses 30 milímetros, e preto quedaron tamén zonas da provincia como Val do Dubra ou Narón. En vilas como Padrón a presenza intensa das chuvieiras lévase con resignación. Bastante ben, solo ese tramo de 100 metros que nos puxamos como a 2 pitos e pouco máis, e estropearnos os plans para a tarde. Toda a mañán, dende a mañán e a hora, moitísimo, pero moitísimo. Bueno, tempo non, ten que chover, ten que facer frío, ten que facer de todo. Pero tamén hai como non os que desfrutan da presenza da auga. Me gusta, que Brasil é muito sol, muito calor e aquí moi fresquito, me gusta moito. Na Ponte Maceira, entre os concellos de Negreira e Ames, a presenza de abundantes choivas pouco variou o caudal do río Tambre, pero axudou a deixar típicas estampas outonais. En Vigo, os paraugas foron o trebello por excelencia durante a mañá. O 112 xa rexistrou unhas 15 incidencias en toda Galicia por pequenos asolagamentos nalgúnas rúas e tamén pola presenza de pozas en tramos puntuais das estradas, pero nada fora do habitual neste tipo de episodios por meteoroloxía adversa. Segundo Meteogalicia, a situación de alerta continuará ata a media tarde e podería nevar por riba 2100 metros cara a noite. Mañá, situación de transición ata a chegada de novas choivas. Pois este mal tempo inflúe nestas datas de xeito fundamental nos prezos do peixe e do marisco, con vistas ao Nadal, porque se os mariñeiros non poden traballar nas próximas semanas, veremos como se disparan. Estivemos na praza esta mañá cos consumidores que adiantan xa as súas compras para evitar esas subas. A 3 semanas e media da noite Boa Mercado ofrece produto da ría variado para ir adiantando as compras sen pagar prezos exagerados. E iso que algúns mariscos xa foron subindo. Os precios da centola xa aumentaron mucho. Empezamos en 20 e pico e xa está a 35. Despois hai outra máis pequeniña a 25. O camarón empezouse en 55 e xa está a 95. E hai moi pouco do grande. Eu recordo que o camarón o ano pasado foi a 150 euros. Que a min hasta me doía a man cobrarlle a xente. Pero é que non había. Era precioso. Pero é moito caro.
Pois o virrei pode chegar a 80 euros o kilo, o rodaballo pode chegar a 50, e un bo besugo igual. Por iso hoxe moitos compradores botaban contas do espazo que tiñan no conxelador e do que podían aforrar mercando xa. Ya ahora he pagado, yo creo que 30 euros más de hace 2 semanas. Imagínate por ahí, pues 50 o 60 euros tranquilamente, tranquilamente, más o menos. Y con el camarón igual, etcétera. El camarón ya eso se sube a 100, 100 y pico. Y mira, es un capricho de una vez al año y hasta 60, 70 por un kilo paso. Pero ya te digo, se va ahorrando. Y he visto la lubina tan hermosa y habitualmente no compro para Navidad, pero la he cogido. Entonces, bueno, pues eso es, porque lo demás siempre compro fresco. Me parece que compensa mucho una lubina de la ría, 29 euros el kilo, me parece que está estupendamente. É ademais un xeito de asegurar o menú que se quere, sen depender de como veña o tempo ou do que collan eses días os mariñeiros. Nun auténtico luxo se converteu a degustación dun dos manxares máis cobizados, a cría de anguía. Máis de 700 euros se pagaron en lonxa por un kilo de meixón, un prezo de récord para un peixe cada vez máis escaso. Xoan Pereira. Sí, é un auténtico tesouro que agochan as augas do río Miño. O meixón chegou a cadar os 721 euros o kilo, un dos prezos máis altos dos últimos anos e o máis elevado na campaña deste ano que comezou a mediados deste mes de novembro. Un valor que se explica pola escaseza do recurso e tamén pola presión da demanda nestas datas previas ao Nadal. 10 días poden sair a faenar os pescadores en cada unha das 4 lúas en que está aberta a captura desta especie. 47 licenzas operan na parte galega do río e por agora levan collidos máis de 200 kilos da cría de anguía. Coa lúa en fase crecente saen os barcos ao río para lanzar as redes. Os primeiros días entrou pouco meixón, pero a captura foi medrando a medida que avanzaba a semana e tamén os prezos que pagaron os compradores. O primeiro precio foron 350, pero bueno, foi o primeiro día que non pescaron e despois xa foi a alza, xa subiu a 500 e chegou hasta 720. O sea, unha media de 650 máis ou menos durante a lúa. Esta angula, esta meixón é para Nadal, entón por iso ten ese precio, porque hai demanda, son solo 10 días de traballo e a verdade é que con 10 días de traballo pues arreglan a luna. Os 47 mariñeiros con licenza non volven faenar ata a seguinte fase lunar, que cadra xusto nos festivos do Nadal. Así que este é o meixón máis cotizado. Favorécelle tamén que no País Vasco está pechada esta pesquería. As medidas para protexer a especie redundan tamén nun mellor prezo. Non seamos nos conscientes de cuidar o recurso. A ver, estes pasos que se deron para mí son importantes. Antes a luna costaba de máis días. Ahora se recortou 4 lunas a 10 días, son 40 días de traballo. Eu entendo que iso o precio vai ir a alza sempre e o produto pues, se vai a cuidar un pouco máis. Dos 216 kilos collidos ata agora, 130, máis do 60% adquiriunos un só viveiro. A maior parte vai cara ao mercado asiático, onde este peixe miúdo esbaradío págase a prezo de euro. 6 comunidades de Montes de Rianxo forman parte da Plataforma pola Defensa do Monte que participa nun proxecto de bioeconomía forestal. Teñen máis dun cento de animais en varios rabaños que manteñen limpo o monte en vez de utilizar medios mecánicos. É un dos rabaños da Plataforma pola Defensa do Monte da que forman parte 6 comunidades de Montes de Rianxo. En total son 140 cabras, varias vacas de raza cachena, 2 burros e varias colmeas de abellas. As cabras son fundamentais para manter limpos os montes e aforrarlles traballos de roza ás comunidades. De noite gardámolos, refuxiámolos e despois de día pois soltanse. A principal traballo que teñen é a eliminación de biomasa, pero en sí tamén o que sería a eliminación de especies invasoras, como o noso caso aquí en Rianxo, a acacia negra. De desbroces en zonas máis abruptas, donde, por exemplo, un tractor non é capaz, sería de forma manual, non? Aí encarecería moitos precios e as cabras, pois, aí están na súa salsa, non? Traballando nesas zonas. Entonces, sí que é
unha ferramenta importante nos montes, hai que xestionalas de maneira eficiente, en plantacións xa adultas, onde a planta pois xa non pode ser comesta por os animais, pero sí que moi boa ferramenta para os montes. Estes animais traballan e fan un labor educativo co alumnado do Colexio de Taragoña. Forman parte dun proxecto da Fundación Biodiversidade, do Ministerio de Transición Ecolóxica financiado con fondos europeos, e co que tamén colaboran outras organizacións, o Concello de Rianxo, a Universidade de Santiago e a Fundación Ría. Sí, temos contratado a través desta subvención 3 gandeiros que se ocupan do manexo do rebaño. Despois hai xente, enxeñeros técnicos, hai tractoristas, hai personal de apoio para traballos silvícolas. Hai un número importante de xente contratada. Despois de 2 anos están satisfeitos co resultado, pero agora remata o proxecto e teñen a incerteza de se poderá continuar. A incorporación da muller á apicultura é cada vez máis notoria. A Asociación Mulleres Abelleiras Galegas constata que hai interese por esta actividade, a pesar de que a produción das colmeas nos últimos anos reduciuse case a metade. Afeccionadas á apicultura ou con interese por achegarse a esta actividade participan nunha xornada no Valadouro que inclúe unha visita ao Museo do Mel. A presenza de mulleres neste campo cada vez é maior, pero non sempre foi así. O século pasado, era unha actividade que foi como máis recoñecida a nivel masculino, non? Máis homes que iban ás colmeas e traballaban nas colmeas e ademais se organizaban e participaban en asociacións, en cooperativas, etc. Que pasa? Que a muller tamén estaba presente, pero non era tan visible. A impulsora deste museo sente auténtica paixón polas abellas. Eu sei que tú estás ali mirando para as abellas, dices, tú estas mulleriñas como son tan traballadoras, tan ben organizadas, e como de todo isto sale esta cousa tan rica, este mel. E claro, e as flores, a polinización, todo, tú ves e dices, tú, dá gusto, engánchate. A súa familia comezou hai máis dun século facendo candeas coa cera. Desde o colectivo Mulleres Abelleiras Galegas reivindican precisamente a diversidade de produtos que serán estes insectos polinizadores. Dalle un valor engadido aos produtos, non? Temos moitísima variedade dentro da colmea, non? A xelea real, o própole, o pole. A media de produción das colmeas baixou nos últimos 10-20 anos como 10 kilos, xa de 20-25 kilos de media, agora estáse producindo uns 10. Iso si aseguran que nos últimos tempos a produción case reduciuse a metade.